E iso fixo que a nosa medicina, efectivamente, fora... Araceli Río Bimbiela recibirá este venres 23 de novembro o 20º Billo de Ouro. Será nun acto seguido dunha cea que se celebrará no restaurante Os Pendellos ás 9 da noite. A Asociación Cultural e Gastronómica Luso Galaica, en colaboración co Concello de Chantada, outorgan este galardón en recoñecemento a persoas e institucións que significaron no mundo social, económico, cultural ou político e na potenciación da comarca de Chantada en calquera eido. A doutora Araceli Río nace no barrio de Zaquín en 1952, médica de familia e impulsora de colectivos de traballo social e sociosanitario, tamén concelleira da Corporación Chantadina e, sobre todo, muller e cidadá comprometida. É a segunda muller en 20 edicións que recibe este galardón. En 2007 fora a adegueira Esther Teijeiro. Cando Porto me dixo que habían decidido darme este ano o Billo de Ouro, a verdad que me quedei así un pouco mal, porque facía tempo que estaba dicindo que en Chantada había mulleres de verdade, e non é por quitarme, pero non era por min, era por outras moitas mulleres. Creo que en Chantada hai moitas mulleres que merecerían este Billo de Ouro ou calquer outro premio, non, á súa labor. Encántame compartilo con Esther este premio e creo que ademais me vai encantar compartirlo con moitas outras que van vir despois. A vocación foi algo ben adiantado no caso de Araceli e a mediciña. Xubilada hai algo máis dun ano no Centro de Saúde de Chantada, sostén que ser médica rural e de familia é o seu xeito de estar na vida. Sí, eu creo que nun momento determinado eu decidín, sempre me gustou, baila. De feito, os meus pais, en principio, cando viñemos de Venezuela, querían que fixera farmacia, e estuve un ano en Fonseca. Pero eu tiña claro que o que me gustaba era a mediciña, non sei, sempre me gustou cuidar. Entonces, fume para Barcelona, un sitio naquil momento punteiro, e gustoume moito estudiar ali mediciña. Tuve uns grandes profesores, tuve xente moi válida, non? Pero despois, incluso de acabar a carreira, o que máis me gustou é darlle outro sentido. É dicir, isto que un pouco que quería explicar co Billo de Ouro. É dicir, o sentido de que non só me gusta curar enfermedades, ou non me gustou curar enfermedades, sino o que me gusta é promover saúde. Quizá iso é o que máis me gustou. Cando se produxo a declaración de Almata, en que se valoraba máis non, o mismo a par que os cuidados, o promover a saúde, aí encontrei eu o meu filón, que dixen, este é o meu, gústame cuidar, pero gústame máis prolongar a saúde. Con toda a experiencia ás costas en nun momento de especial debate, preguntámonos se a sociedade e a administración valoran na xusta medida a importancia capital do médico de atención primaria. Da administración teño as miñas dudas, claro. A administración ten outros valores, pero a xente sí. Eu estou convencida de que sí. E, de feito, eu teño que agradecer a xente de Chantada, aos meus pacientes, a miña xente, que me aguantou aí as colas estoicamente e que me demostrou no momento de xubilarme que me tiñan moito cariño. Nunca o esperei. Parecíame que estaba facendo unha cousa tan normal que non tiña por que ter relevancia. Sin embargo, teño que reconocer que desde que me xubilei percibín por todos os sitios un cariño increíble. A miña xente, a xente que estuvo comigo, creo que valorou esa atención que eu intentei dar de proximidade, de confianza, de estar aí nos momentos difíciles, non só como médico, sino como alguén próximo. Hai a parte médica, a parte científica, a parte estritamente profesional, pero ten que haber unha proximidade persoal, sabes? Ten que haber ese coñecemento. E logo o conocemento non só do enfermo, do doente, sino de todo o seu entorno. Iso é moi importante. Na primaria timos que ter moi en conta eso. O sea, non estamos tratando unha persona, estamos tratando todo. Somos médico de familia. A palabra o di, non? Entonces, timos que ter
como unha perspectiva máis amplia do enfermo. Recoñece o gran reto que ten por diante a veciñanza nestes momentos para reivindicar os servizos axeitados nunha sanidade pública sometida a moitos cambios e recortes. Eu creo que toda a miña vida perseguín eso, que a xente fora activa, que a xente demandara, es dicir, non podemos ser ciudadanos pasivos, sobre todo cando nos están tocando algo tan fundamental como é a sanidade pública. A sanidade pública tuvo os seus momentos. Partiu, como se sabe, pois dunha beneficencia, dun momento determinado, era como unha medicina de segunda para pacientes, para xente que non tiña demasiados medios económicos, foise valorando moito máis, e chegou a ser de excelencia a nosa sanidade. Chegou a ser unha das, eu non sei se a millor, pero unha das millores do mundo, pola aposta que facía a administración e pola aposta que facían os profesionais. Houve moitos profesionais que decidiron que a súa vida era a sanidade pública. Unhos profesionais moi válidos, pero faltalles medios. Eu creo que a administración, nese sentido, ten que poñerse as pilas, ten que dedicarlle un pouco máis de esforzo, necesitamos medios, necesitamos tempo, necesitamos profesionais. É triste que compañeiros meus neste momento estén solicitando 5 minutos para a atención ao paciente. O sea, iso é increíble. Como se pode facer, que medicina se pode facer en 5 minutos? O xeito de entender a profesión e tamén a responsabilidade e compromiso persoal levaron a Araceli Río a implicarse no nacemento de colectivos como de alcohólicos rehabilitados, persoas con enfermidades mentais ou persoas maiores e dependentes con Alzheimer que hoxe en día cumpren un papel imprescindible. O Billo de Ouro tamén se sustenta no seu gran activismo social e sociosanitario. Para manter a saúde necesítase potenciar dentro da colectividade, non? O médico ten que ser un factor activo e potenciar. Entonces, non é casualidade que eu me dedicara a ter un activismo social. É produto desa profesionalidade, é dicir, eu comprendín ese sentido e desde un principio dixen que é o que se necesita na zona, non? Necesítase, pois que, por exemplo, había un problema moi grande, ou hai un problema moi grande de alcoholismo. Entonces, naquele momento, tuve a sorte de encontrarme grandes compañeiras que estaban iniciando a Asociación de Alcohólicos Rehabilitados en Monforte, Carmen, Mercedes, as que lle mando un saúdo moi grande, e esas colleronme da mau, eu me collín delas e empezamos aí ese activismo social. Despois pensei pois, que a xente nova necesitaba saber de anticoncepción naquele momento. Estou falando dos anos 80, non? Entonces, bueno, dedicámonos pois, a dar charlas de planificación familiar, de métodos anticonceptivos, do que era a paternidade responsable por as escolas, bueno, en todas as asociacións que había naquele momento. Despois pensei que había unha serie de xente que tiña unhas limitacións, que necesitaba un espazo. Eso era moi importante para mí naquele momento, porque además vivío de moi cerca, non? E creouse Albores, en Chantada foi Espertar, non? Sacar a xente que tiña un problema e poñulo en contacto con outras que tuveran o seu mismo problema. Esa era un pouco a idea que tiñamos, non? Para que de aí saliran solucións. O afán de tomar partido polos problemas da veciñanza levouna a involucrarse en política. Foi concelleira con independentes por Chantada na oposición e co PSOE no goberno local bipartito. Non me arrepinto de nada, creo que foi unha experiencia, pero non estaba preparada. Creo que fundamentalmente non estaba preparada para a política, sobre todo para a política municipal, que en contra do que podamos pensar é unha política moi complicada, moi complicada. Creo que me colleu fora de banda, é dicir, non era o meu terreo, non? Entonces non soupen xugar a partida e creo que o que mellor fixen foi retirarme.
Doutra banda, dende a profesión e dende a comunidade, Araceli Río tamén afronta a perspectiva da loita feminista nunha semana na que se conmemora o Día contra as Violencias Machistas, o 25 de novembro. En algún momento estaba moi triste neste sentido, porque pensei que toda aquela labor que fixéramos ou que fixeran noutros anos se viña abaixo, non? Ou hai uns anos de impás. Agora estou moi ilusionada, sobre todo en Chantada. Creo que hai xente nova que está tomando aí unha actividade moi importante e ilusioname moitísimo. Creo que pola miúda é un puntal bon para levar políticas de igualdade e para aglutinar a todas esas mulleres que se sinten aínda discriminadas e que de alguna maneira siguen perseguindo a igualdade total. De cara á sociedade, creo que cada día hai máis conciencia de igualdade, o cual non quere decir que non haxa que seguir loitando, sobre todo, contra a violencia de xénero, que esa sí que, non digo que se incrementara, pero ao mellor é máis visible agora, non? E contra esa sí que timos que seguir loitando con todas as forzas. Sí que lle quero mandar un abrazo moi forte aos meus veciños de Chantada, a todos, porque percibo cariño en casi todos, non? Percibo cariño, hombre. Habrá xente que non, pero bueno, casi eu percibo por parte de todos un cariño moi especial e iso faime estar moi orgullosa, estar moi ben, síntome moi ben, é un momento dulce da miña vida con respecto a eso, porque, bueno, se algo fixen ben e eles lo percibiron así, pois é o mellor que me podía haber pasado. Entonces, para todos, un abrazo moi grande.